O Pazo da Cultura de Pontevedra converteuse nunha auténtica verbena popular para festexar a 9ª edición dos Premios Martín Codax da Música. Na gala non faltaron reivindicacións para que o sector apoie máis os proxectos musicais do país. Tamén referencias á pandemia e a volta á normalidade tamén nas salas de concertos ou nas verbenas e festivais. O premio da categoría de banda de música popular quedou no Salnés. Foi para a banda Unión Musical de Meaño. Outra das bandas míticas que tivo distinción foi Fuxan os Ventos, que recibiu o premio honorífico deste ano. Tremendamente emocionante estar hoxe aquí recollendo este premio despois de 50 anos. Vos dadesvos conta de que a inmensa maioría dos que estades aquí non nacerades. A inmensa maioría non nacera. E, sin embargo, algo tedes que ver con nós. Porque faríamolo mellor ou pior, pero iniciamos un camiño importante no seu momento. A pontevedresa Sheila Patricia fíxose co galardón da categoría de músicas do mundo en mestizaxe, mentres que Airiños da Freba foi recoñecido na categoría de música tradicional. Nastasia Zucher, compositora galego-suiza, fíxose co premio máis agardado da noite, o de artista do ano. Oxalá, de verdade, isto se traduza en novos concertos, en novas aperturas. Falaba antes Sofía Espiñeira, non? De todas esas ventas ás portas que se abren ao longo do camiño, todas esas sinerxias. De verdade, temos un sexteto de ouro. Vou aproveitar este momentiño, non? Temos un sexteto de ouro para montar unha boa festa fanquera, neo soul. Estamos de xira con novo disco, con nova banda. Estamos desexando montar a festa nas vosas salas e nos vosos festivais. Así que oxalá isto se traduzca en moito traballo para nós. Outro dos premios destacados, o da artista emerxente, foi parar para Antía Muiño. Guau, que forte! Moitísimas grazas, de verdad. A verdade é que ser artista neste país, bueno, e non sei no resto do mundo, pero aquí pois está complicado. E a verdade é que non tería que ser así, pero somos unhas valentes. Así que moitísimas grazas por votarme, por considerar que, bueno, que entre tanto talento, pois eu merecía un recuncho. As adegas Martín Codax patrocinan estes galardóns promovidos por Músicas ao Vivo. A gala, por certo, serviu tamén de presentación da nova directiva que dirixirá a entidade durante os vindeiros anos.